Punto sétimo, moción do BNG en apoio ás reivindicacións do 8 de marzo. Voceiro do BNG ten a palabra. Ben, pois o que pedimos con esta moción basicamente é recoñecer o movimento feminista que dou unha lección sin precedentes o 8 de marzo do pasado ano a nivel nacional, estatal e internacional para denunciar a desigualdade manifestada en aspectos como a fenda salarial, como os problemas laborais das mulleres, como a maior taxa de precariedade e temporalidade de xornadas parciais na xornada laboral, valga a redundancia, das mulleres, como a falsa conciliación sin servizos públicos que cubran moitos dos traballos de cuidados que continúan a recaer maioritariamente nas mulleres e que, obviamente, furta boa parte do seu desenvolvemento profesional e tamén as situacións de violencia da máis nimia á máis grave, dos acosos, violacións, ao feminicidio, aos abusos, etc. Esa movilización, dicía, rebordou todas as previsións que había. Foi precedida unha manifestación que tivo lugar en Compostela o 4 de marzo do pasado ano e moitas persoas participaron en distintas concentracións en todo o país, na nosa cidade tamén, observando como, obviamente, proporcionalmente, claro, este era o país con as maiores taxas de movilización. Claro, non é baladí a esas situacións de desigualdade estrutural que padecen as mulleres ao longo e ancho do mundo, pois se suma tamén os problemas de discriminación específicos que ten o noso país, non? Entón, obviamente, duplicaban esa situación de discriminación como mulleres e como galegas. Desacreditouse, criminalizouse a convocatoria por parte da dereita. A Xunta de Galiza colecciona xa varias sentenzas polo seu intento de obstaculizar a xornada de folga feminista, evidenciando até que punto priorizaban o seu paradigma ideolóxico sobre outro tipo de cuestións aínda foran dereitos constitucionalmente protegidos como o dereito á folga e demais. Entón, obviamente, pasou un ano, fallou de algún xeito a resposta institucional a todas esas demandas formalizadas e vehiculizadas nesas xornadas de loita e reivindicación, tanto desde o Estado como desde o Goberno galego, e dende entón a Xunta de Galiza non levou ningún tipo de rectificación para compensar toda unha década de políticas de recortes, políticas económicas e sociais contrarias aos intereses da maioría social e cara a igualdade ás mulleres a título particular e temos que sacar leccións do que pasou hai un ano e do que pasou desde hai un ano cara a hoxe, non? E é un desafío político de primeira orden o debate en torno á igualdade, acabámoslo de ver con citas de rabiosa actualidade e, obviamente, segue estando na xenda nos deberes dos poderes públicos. Siguen vixentes todos e cada un dos motivos que sacaron as nosas compañeiras á rúa hai un ano e hai novos retos polo que se acaba de ver no debate do punto precedente sin ir máis longe, non? Hai unha ofensiva reaccionaria, hai unha ofensiva patriarcal, hai unha dereita que ten intentado e seguirá intentando, ao que se ve, cuestionar o que é a propia violencia machista, o que é levala fora e cinguila novamente, como hai 40 anos, o ámbito doméstico, rachar os consensos os que se chegara en este eido cando nin sequera se cumpren os mínimos que as leis establecen, e unha ofensiva que afecta tamén aos corpos e a decisión sobre eles, acabámoslo de ver coas citas célebres sobre o que é o direito ao aborto, ou podémoslo ver tamén sobre a controversia interesada sobre os ventres de alugueiro, impulsando, xa digo, ver equiparando, mercadear cos dereitos das mulleres a decidir sobre o propio corpo ao futuro das pensións en ir máis longe, xa o vimos. Entón, obviamente, é necesario afrontar isto, enfrontar isto, confrontar modelos distintos e os dereitos das mulleres en primeiro plano, e entón o que propomos é que esta corporación municipal manifeste o seu recoñecemento á convocatoria das Galegas 8M
e a convocatoria da manifestación nacional do día 3 de marzo e máis a folga feminista do vindeiro 8 de marzo, manifestar igualmente a desaprobación á Xunta de Galiza por ter actuado de forma incorrecta vulnerando o direito fundamental á folga o pasado 8 de marzo do pasado ano e por non ter impulsado unha rectificación das súas políticas que contribúen a esta situación de permanencia da desigualdade. E do mesmo xeito manifestarmos o compromiso como corporación municipal contra as ameazas de retrocesos en materia de dereitos e especialmente no tocante á violencia machista, ao direito ao aborto e á permisividade ou legalización cos ventres de alugueiro. Xa vimos que o Concello ten dado algunha medida, algún paso nese sentido, como de pôr un bus gratuito para asistir a esas convocatorias, mas entendemos que procede tamén facer unha declaración política ao máximo nivel nese sentido. E polo momento máis nada. Voceiro de Betanzos en Común. Señora alcaldesa, a maiores, evidentemente, non vou a estenderme porque concordamos plenamente co expresado polo portavoz do Grupo Nacionalista. Sí que no ano pasado, cando se traían este tipo de mocións, encomendo xa non como que se incluya na moción, porque evidentemente é para xa non tal, pero que entendo que o Concello fará igual que outros anos, que se le trouxo a pleno, se poñerán lazos nas fachadas apoiando esta convocatoria, os lazos do tema da muller, en prensa e nas redes sociales, xe dará pulo, e unha cousa que queríamos e que apreciamos o ano pasado e o feito de que os servicios mínimos, na medida do posible, e entendemos que é posible en todos os casos, pero bueno, eso terán que valoralo, sexan cubertos por homes, para que as mulleres que traballan neste Concello teñan a posibilidade de asistir á folga, ou á manifestación ou á concentración que se realice nese momento. E simplemente un apuntamento, como dixen antes, non vou a defender Pablo Iglesias, que non é o meu labor, pero sí que se falou da esquerda, e de esquerda son, entonces teño que decir algo referente a eso. Todos os logros sociais e laborais que se acadaron, sobre todo a nivel de feminismo, xa non digo laboral, a nivel de feminismo, foron as mulleres progresistas e de esquerdas as que o acadaron neste Estado. Hai estados nos que funcionan de outra maneira e a dereita non é tan rancia como é aquí. Pero aquí neste Estado os dereitos laborais e os dereitos das mulleres foron defendidos históricamente sempre polos partidos de esquerda, que non quere decir que non tuveran apoio de mulleres de dereitas, e tampouco quere decir que non haya machistas dentro da esquerda. O machismo é algo inherente ao xénero e é algo que é erradicar, pero por desgracia, pois sí, hai machistas dentro da esquerda tamén. Pero socialmente e laboralmente os dereitos que teñen hoxe en día mulleres e de cara á igualdade e os dereitos laborais sempre foi a esquerda que os defendeu. O sea que, cando se fala da esquerda, hai que saber de que se fala, sobre todo referente a dereitos sociais e laborais. Nada máis. Voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Ben, Betanzos Novo fai, co permiso do BNG, esta moción súa e a defende ata a última coma. As forzas progresistas deben permanecer unidas ante o aumento do machismo que se está a ser utilizado polos líderes políticos como reclamo electoral. Betanzos Novo desexa que o 8 de marzo sexa unha xornada de reivindicación participativa e nos gustaría que deixara de ser un día de reivindicación porque non houbera nada que reivindicar. Nada máis, moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois reiteramos a nosa postura con respecto á moción anterior. En o que respecta a esta, pois nós en absoluto desaprobamos o proceder da Xunta de Galicia con respecto á folga do 8 de marzo e manifestamos o noso voto en contra. Nada máis. Voceira socialista. Reiterando todo o dito na moción anterior, o 8 de marzo de 2018 marcou un antes e un despois no noso país. O Partido Socialista apoia a iniciativa de folga e paros propostos polo movemento feminista e polos sindicatos do día 8 de marzo de 2019 e insta a cidadanía a sumarse a esta medida de reivindicación ante a situación de desigualdade que viven e siguen vivindo as mulleres.
O 8M de 2019 será de novo unha aldrabada sobre as conciencias cívicas e políticas. As mulleres sairán ás rúas para exixir o que lles corresponde, porque a pesar das conquistas aínda persisten discriminacións e porque hai quen cuestiona o feminismo tentando de devolvelo ao pasado. O PSOE estará, como sempre, loitando coas mulleres porque cada avanzan as mulleres faino toda a sociedade e a democracia. Vamos, dende logo, a votar favorable a esta moción e añadir que o Concello de Betanzos, en colaboración co colectivo Galegas 8M, porá a disposición dos veciños e veciñas que o desexen e que xa se están anotando no Departamento de Servizos Sociais do Concello un autobús para acudir á manifestación e que terá lugar en Lugo o vindeiro día 3 de marzo. Voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nese país de conto que nos vende o Partido Popular, supoño ser ese conto da Cincenta que entusiasma na botella porque achanta cos paus e se consola ca figura da nai. Non hai nada que lle reprochar á Xunta. Bueno, pois vostedes non terán que lle reprochar nada á Xunta de como actuou hai un ano a estas alturas, pero resulta que a Xustiza sí que lle ten que reprochar e coleccionan sentenzas precisamente por como actuou. Revise tamén na hemeroteca a ver, sabe, que o que di o PP sobre as sentenzas cando lle van ao pelo. Porque en estas, é dicir, hai algo que reprochar cando a propia Xustiza tamén lle reprocha e condena a Xunta por determinado tipo de actuacións que todas e todos coñecemos, non? O tema de servizos mínimos que, por certo, se están a repetir na folga sanitaria e demais. Claro, total pagamos as galegas. Iso dá igual. Ben, entón, claro, non teña que reprochar, eu non sei se nos queren levar a vivir ao conto da criada, ao conto da Cincenta, ou ao conto de Caperucita, que por certo non sei se saben de onde sale Caperucita, porque mete pánico. Entón, a cuestión é outra. Vivimos no mellor dos mundos posíveis e non hai nada que mellorar. E o di o Partido Popular e unha concelleira do Partido Popular que ve que non hai ningún motivo para seguir loitando porque xa están garantidos todos os seus dereitos, non? Esa é a cuestión e este é o marco no que estamos a dar este debate. Non hai nada polo que loitar o 8 de marzo, xa está todo conseguido. Ou senón é que non se pode lograr. Hai que achantar, efectivamente, como decía Ana Botella que facía moi ben a Cincenta, hai que achantar co que cae. Bueno, é unha postura ideolóxica. É respectável, aínda co que contán. Pero, desde logo, que non nos poden exixir é que a compartamos. E entón, evidentemente, pois, é moi lícito que voten en contra, pero eu lamento profundamente que por un apriorismo de partido digan que as nosas veciñas, as nosas compañeiras, as nosas amigas teñen que achantar co que teñen. Pois lamento e pídolles que recapaciten, de verdade, humanamente pídolles que recapaciten, perdón. E agradecendo o voto favorable de que así o manifestou, máis nada, señor alcaldesa, moitas gracias. Voceiro de... Voceira popular. Nada máis que engadir. Voceira Gracias. socialista. Ben, pois que se someta a votación. Sométese a votación o punto 7º, moción do BNG en apoio ás reivindicacións do 8 de marzo. Votos a favor? En contra? Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Grupo Nacionalista, de Betanzos en Común, de Betanzos Novo e do Grupo Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte.